A situación del Nosa tamén chegou nesta xornada ao Pleno da Deputación. Dende o PP presentaron unha moción na que instaban a presidenta a interceder co fin de manter os postos de traballo desta empresa. Logo vostedes, se esta xente perde os seus postos de traballo, se estes veciños perden eses postos de traballo, vostedes serán cómplices, porque aí están as actas cos seus votos que pediron tanto o peche de Ence como del Nosa. Logo nós desde aquí o que lle pedimos á Diputación de Pontevedra e á súa presidenta como responsable ou entendemos que é responsable, porque a veces temos dúbidas porque suceden cousas nesta casa e resulta que a presidenta non ten ningún tipo de responsabilidade, pero entendemos que como máxima representante desta casa pedimos que interceda para manter estes postos de traballo e sobre todo para manter o futuro destas familias na provincia de Pontevedra. Dende as filas nacionalistas deixaron claro que a empresa podería manter eses postos e buscar unha ubicación diferente a onde está na actualidade, na ría de Pontevedra. Mosquera quixo deixar moi claro que se trata dunha decisión empresarial e non política. Ora, parece que hai algúns que teñen bula. Aquí en Pontevedra pecha Tafisa, non houve ningún problema, pecha Metalúrxica Rías Baixas, tiñan 10 veces máis traballadores, non pasa nada. Ora, se é Ence ou Nosa, parece que se ven o mundo abaixo. E non se ven, señores míos, non se ven. E Nosa te pode ir a calquer polígono industrial sin maior problema. Sin maior problema. Aí non pode seguir. Obviamente vamos a estar en contra, a intención está clara. Non liala con isto que, ao final, tourearon ben aos traballadores, quixeron usar como ferramenta política, agora están se dando conta que iso estuveron utilizando descaradamente. E o destino da empresa estaba xa fixado de antemán, que era pechar, esperemos que o faga canto antes. E dende o PSOE lembraron que dende este partido sempre cumpriron coa súa política medioambiental. Pero sí le diré con firmeza que nosotros siempre cumplimos, que nuestra posición sobre políticas medioambientales ha sido muy clara desde el principio de legislatura y ya llevamos 3 años. Y yo creo que usted debería de saberlo, lo que ocurre es que a lo mejor se confunde o nos quiere confundir. Este grupo, en nombre del que hablo en este momento, no ha cambiado de posición en ningún momento durante 3 años. Pero también le digo algo, y les digo a todos, también este grupo dice que se cumpla la legalidad ya, con efectos inmediatos, como procede en este y en todos los ámbitos. Unha moción que saiu rexeitada cos votos en contra do PSOE e o BNG. É un pleno que pon punto final a este curso político. Os deputados e a presidenta tomarán uns días de vacacións para retomar a súa axenda no mes de setembro.